No mesmo ano de 2020 publicábase, podemos decir, por fin, o decreto 23 polo que se declaraba ben de interese cultural o Parque do Pasatempo de Betanzos. Con este nivel de protección BIC recoñécese, e leo textualmente, un xardín de características moi singulares, ademais de representar un testemunho cualificado da obra filantrópica dun indiano que se enmarca no estilo e na actitude ecléctica que caracterizou a arquitectura galega de finais do século XIX e principios do século XX. O que a converte, por tanto, nunha obra de arte desas que definimos como senlleira. Senlleiro é aquilo que é sen igual, que non ten comparación. Pois nestes termos estamos a falar do Parque do Pasatempo de Betanzos. Un parque de profunda raíz e espírito galego, mais con vocación absolutamente universal. É unha obra senlleira pola súa singularidade e frágil polo abandono e as agresións a que estivo sometido, o que o converte nun ben vulnerable que require de maneira urxente afundar na súa protección e adecuada xestión. E agora mesmo a urxencia impera para comezar coas obras de protección e recuperación. Estamos nunha situación absolutamente límite e no risco auténtico de perder unha alfaia patrimonial definitivamente. Unha urxente recuperación é un decidido proxecto de posta en valor imprescindível para un solemne conxunto artístico patrimonial longamente adiado e, hai que dicilo, tamén desatendido por todas as administracións. Que si foron, é verdade, podemos atopar titulares, sucesivos anuncios para a rehabilitación do pasatempo en colaboración coas outras administracións. É, pois, moita hora de pasar dos titulares, dos anuncios, dos bons propósitos ás boas obras, ás accións concretas. Para dar cumprimento á colaboración entre administracións, por lo tanto, compre que sin máis dilacións, e iso é un pouco a raíz da nosa iniciativa, o Goberno galego se comprometa coa protección e coa recuperación deste ben público, implicando crédito de forma inmediata para a salvagarda desta representación da memoria do noso país inserido na cultura universal. Confiamos, pois, en conseguir o acordo unánime desta comisión. Bueno, espero que traten con cariño a emenda. Saben que instaremos a Xunta a realizar un plan director para que recolla todas esas especificacións técnicas necesarias para redactar os proxectos de restauración deste importante Parque do Pasamento, un documento que será necesario para definir tanto as necesidades de actuación no ben como a aportación económica precisa para desenvolver posteriormente unha folla de ruta de intervencións orientadas a reverter o deterioro deste importante ben. Temos uns antecedentes, díxeno antes, nunha sociedade moi culta dende hai miles de anos e non podemos ser nós agora, que son os que nos toca termar desa cultura milenaria que temos, non podemos ser nós os que asinemos a sentenza de morte. E, desde logo, infelizmente, no Parque do Pasatempo é así. E, por suposto, que os betanceiros e as betanceiras teñen todos os motivos para sentir honra, orgullo, fachenda e garbo deste seu parque, podemos dicilo así. Claro que sí, pero non polas circunstancias nas que está. Non volvamos caer outra vez nesa trampa e nesa tentación e sexamos quen de asumir as responsabilidades polas que estamos aquí, que é a de dar respostas en positivo á sociedade e que cando non esteamos xa aquí teñamos a conciencia tranquila de ter deixado un país moito mellor de como o atopamos. Se é tan importante e realmente somos conscientes do risco que perdemos se deixamos escapar un minuto máis o Parque do Pasatempo de Betanzos, entón, por favor, actúen. Pero que pasaron 2 anos e non houbo nin a máis mínima atención para este parque. Canto tempo máis nos pretenden convencer que temos que agardar? Até cando? E que non estamos xa en tempo nin de desconto. Cada día ese parque desaparece un pouco máis. Reflexiona sobre isto. Por tanto, é imposible poder aceptar unha emenda que realmente non fixa, non compromete ese orzamento económico que se precisa. É urxente, é necesario e fagámolo, por favor.
reflexionen un pouco máis e incorporen un compromiso real de dotación orzamentaria para o ano 2021, porque estamos aínda a tempo de podelo facer neste momento do calendario. Moitas gracias.